A plataforma de contratación do Estado publica hoxe mesmo a licitación pública da segunda fase das obras na estrada DP 1105, que une os concellos de Noia, Boiro e Lousame. A actuación financiada pola Deputación da Coruña cun orzamento de 923.000 euros dará continuidade á primeira fase, xa acometida nun treito de 5,5 km da vía provincial. Vamos a falar de unha inversión de 900.000 euros nunha que está a punto de ser adxudicada e outra xa adxudicada en execución que son 650.000, se non recordo mal, algo máis de 600, menos de 700, o cal suma xa unha cantidade importante para o que busca é garantir a viabilidade, a seguridade diaria dos usuarios das estradas. Os traballos estenderánse ata o quilómetro 13, consistirán na renovación da plataforma, roza das marxes, apertura de beiravías e cunetas e pintado e renovación da sinalización. Con esta nova actuación, a Deputación destina 1,5 millón de euros para completar a mellora integral desta estrada, que rexistra un importante volume de tráfico, xa que constitúe unha das principais liñas de comunicación entre as comarcas do Barbanza e Muros Noia.